A pandemia freou o pasado ano a boa evolución das cifras de turismo en Sanxenxo, pero este ano nin as restriccións evitaron que a vila rexistrara outro ano récord. As cifras que deu a coñecer o Concello este verán sitúan o 2021 como o terceiro ano con máis visitantes da súa historia. De que o ano 2021, en plena pandemia, que é o ano onde estamos, é o terceiro mellor ano da serie histórica en datos turísticos de Sanxenxo. O primeiro mellor foi o 2019, o segundo 2016, e este ano de pandemia é o terceiro mellor ano. O aumento de visitantes repercute directamente no sector hostaleiro e hoteleiro, o que supón un aumento da contratación e unha diminución do paro en Sanxenxo por debaixo do 8%. Pero o dato importante a destacar é que por primeira vez na historia Sanxenxo baixa máis o paro en agosto que en xullo. E isto porque é un dato importante, porque nós creemos que marca unha tendencia que o mes de setembro e o mes de outubro van a ser un bons meses. No caso das pernotacións, con respecto ao 2019, as cifras caeron un 33% no mes de xuño e un 8% no mes de xullo. Aínda así, a baixada en Sanxenxo é inferior ao do resto de cidades do norte de España. As cifras continúan situando a Sanxenxo como a vila punteira do turismo tanto a nivel provincial como a nivel autonómico. É un dato a ter en conta porque creemos de que ainda habendo menos persoas siguen vindo máis a Sanxenxo. Que quere dicir? Que elixen dentro de Galicia, se elixe Sanxenxo, as persoas que veñen tanto de Galicia a provincia como de fora de Galicia. Para nós iso é un tema importantísimo. As cifras récords acadáronse na ocupación hoteleira e nas vivendas turísticas. O sector hoteleiro rexistrou un 87% e a Viturga un 100%. Por tanto, é un dato importantísimo, casi igual co mellor dato ou co mellor ano da serie histórica que foi o ano 2019. E a Viturga no mes de agosto, e ainda hoxe no medio de comunicación puden ler que están con listas de espera, teñen ocupación mes de agosto 100% no 19 e 100% no ano 2021. A alta incidencia do turismo ponse de manifesto tamén nos datos de recadación dos aparcadoiros da recollida do lixo e do consumo de auga. As altas cifras significan que unha gran cantidade de visitantes residiron nas máis de 11.000 segundas vivendas de Sanxenxo. O alcalde mostrouse moi contento polas cifras e sinalou as dúas claves deste éxito, a limpeza e a seguridade de Sanxenxo.